xa na iniciativa algo importante para a nosa festa. Vaya, tomando anos e este ano, pois, a festa da ostra, como podedes supoñer, non ten demasiadas novedades, porque, bueno, todas unha festa gastronómica, que se trata de vender ostras de comer ostras. Pero creo que hai dúas cousas que son importantes este ano de resaltar. Primeiro, que este ano, despois de varios anos, bueno, pues, intentando quedar con elas, non podendo, porque elas eran mulleres moi ocupadas, imos de facer, pois, con motivo desta 22 edición, unha homenaxe de, bueno, reconhecemento ás 4 estreiras de Arcade que están vendendo ostras na Pedra en Vigo. Como sabedes, non vou dicir o que é a pedra, nin que se vende na pedra, pero si, o que si vos digo é que me parece que hai 5, non sei se hai 5 ou 6 personas ali abrindo ostras, 4 das cales pois son daqui de Arcade, do noso concello. Por lo tanto, pensamos que xa coa edad que teñen, van adquirindo, pois, que é o momento de facerse un reconhecemento por a labor que levan facendo durante máis de 50 anos, non? Vendendo, pois, ostras ali na pedra e, sobre todo, que, bueno, daquela, ao principio, eran ostras de Arcade e agora son ostras da ría, non? Pero o que si é importante que estas mulleres foran, bueno, antes iban no tren a vender as súas ostras de Arcade e de Vigo, seguramente por necesidade, e hoxe están mantendo unha tradición que creo que é moi importante non só para a ostra que a difunde e que a fai conocer, pois, allí, sino que, bueno, é un atractivo turístico xa tamén para o que é o concello, neste caso, de Vigo. E creo que as grandes responsables e o mérito de todo isto teñen, pois, sobre todo estas mulleres de Arcade, non? Que levan ali durante máis de 50 anos. E outra novedade, que non deixa de ser, bueno, non é novedade, pero que este ano as ostras, pois o ano pasado estaban a 5 euros e este ano van a estar a 4 euros. E por qué? Bueno, pois porque pensamos que hai que facer un esforzo, todos a xente que, digo a docena, a xente que está no mundo da horticultura, pois vai facer un esforzo importante para a promoción da ostra e porque, ademais, pois, os tempos son un pouquinho máis complicados, non? E, por tanto, queren que o precio non sea un obstáculo. Estamos falando de 5 a 4, estamos falando de un 20%. Eu creo que é unha rebaixa importante no precio da docena de ostras. Despois dunha reunión, despois de falar de diversos temas, pensamos, entre todos, que sería, pois, se non un atractivo, polo menos a xente que veña que poida, en vez de por o precio de 4, vai a tomar 5 docenas, o cual creo que poden animar un pouco o consumo e a degustación da ostra, que é precisamente, pois, do que se trata nesta festa. E polo demais, pois, máis ou menos como sempre, dicir que os pregoeiros este ano tamén, como cambian todos os anos, pois este ano os pregoeiros van ser este grupo de humorístico, que fulano mengano citano. Esperamos, como sempre, que nos fagan reír e que nos divirtan no seu pregón, porque é o estilo que os caracteriza, non? O humor e a festa a este grupo humorístico. E por demais, pois, bueno, tendremos o homenaxe, que nos dixen, o homenaxe a estas 4 mulleres. Nós queríamos que fora o día da festa, ás 12 da mañá, o día do pregón, que hai miles de personas, pero iso é imposible, porque elas nos dicen que elas teñen que estar na pedra vendendo ostras e non poden pois, deixar de traballar, porque precisamente levamos moitos anos con isto para que elas chegan ás 5 a Arcade todos os días, entonces, pois, o que vamos a facer o venres, pois, ás 6 da tarde, venres día 4, ás 6 da tarde aquí no concello, pois, poremos o pin de ouro, os pinos de ouro do concello,
as 4 hospeiras e a máis agasallaremos tamén cun cuadro. Vamos, un cuadro non é exactamente, é un tema en plata, non é, son todos un grabado máis que a marca, pero é un grabado do peirado da cara. Bueno, e iso será o venres ás 6 da tarde aquí no Concello e